O outro día, na casa, encontrei varias caixas como esta, e a que non sabedes o que ten dentro. Unha cousa que marcou a infancia de moitísima xente, tanto dos 90 como dos 2000. Tazos. Moitísimos tazos. Todo empezou con este tipo de tazos, de plástico, pequenos, simples. Pasamos moitísimo tempo xogando os tazos, foi unha revolución. Comprabas as bolsas de Doritos e de todo a merda que había simplemente polo tazo, o sea, non os comías. Cando chegaron estos, para min foi o mellor. Eran os millores, de máis calidad, de plástico duro, cun relieve na parte de atrás. Con estos eran os que máis xoguei. Non sei como se xogaban nos vosos colegios, pero a continuación vou vos explicar como se xogaba no meu. A idea era sencilla, simplemente tiñas que darlle un golpe con outro tazo e darlle a volta. No momento que lle dabas a volta, quedabas con el. E a idea era así, con un colega, poñedes un cada un, e quen dera a volta, pois levaba o tazo. Podías chegar ao colegio con un tazo e volver a casa con 20, ou perder todo e volver con ningún se o outro se lle daba moi ben. O hijo de días de suerte, días de mala suerte, como todo na vida. O único problema que tiña de xogar con eles era que se desgastaban moi rápido. De feito, vou poñer un exemplo de como sería un tazo novo prácticamente, o mismo tazo e gastado. Era o único malo que tiña xogar así con eles. Había algúns que estaban tan gastados que é imposible saber que Pokémon é. E como podías pasar de ter un tazo así a isto? É o mismo tazo. E bueno, non éramos parvos. Os que máis nos gustaban non nos planteábamos leválos ao colegio. Guardábamoslos na casa como se fora ouro. Eses estaban prácticamente novos. Tamén é curioso que en cada colegio se xogaba da mesma forma, tanto en Galicia como en Sevilla, nunha época na que non existían as redes sociales. E se no voso colegio se xogaba distinto, podedelo deixar nos comentarios.